Ola, boas noites a todos, organizadores e asistentes a esta segunda gala da lusofonía que se celebra na Vila da Guarda. Tive a ocasión de estar presente na primeira, en Goián, e infelizmente aquí non podo estar, pero envío este saúdo para estar presente nalgo que considero unha acción moi importante, que é fomentar as relacións entre Galicia e Portugal, especialmente o norte de Portugal. Van xa pasados máis de 100 anos que Alfonso Castelao publicou aquela famosa viñeta na que se preguntaba se un neno ou seu avó, se os que estaban da outra beira do río eran máis estranxeiros que os de Madrid. A resposta de Castelao foi un pouco indecisa, e non se soubo que lle respondeu o vello, mas a día de hoxe podemos decir que Castelao o que quería decir é que realmente os portugueses, culturalmente, lingüísticamente, eran non estranxeiros, senón eran tan galegos como os galegos, e desde logo non eran de Madrid, aínda que políticamente estivesen distantes pola fronteira. Felizmente, estas fronteiras foron superadas, ou están sendo superadas, hoxe xa non existen exactamente como tal, nunca foron impermeables, pero na actualidade creo que temos a obriga e o reto, o desafío, de lograr que estas fronteiras desaparezcan definitivamente e que haxa unha integración do norte de Portugal e Galicia que se fará moito máis rica e moito máis próspera tanto ao norte como ao sur do río Miño. Esta é a miña vontade, o meu desexo, e creo que galas como esta contribuirán a afondar nesta dirección. Moitas grazas.